A entoación dos enunciados interrogativos totais é unha característica que diferencia dunha maneira moi nítida o galego do castelán. Cando, por exemplo, imos a Castela e lle preguntamos a alguén «Chegaremos a tiempo?» Esta xiña se decatará de que somos galegos. Preguntaredes «E por qué?» Como vais saber que somos galegos se as tres palabras que usamos, llegaremos, a e tiempo, son todas elas correctas en castelán? As palabras, sí, pero a pronunciación non, e a entoación menos aínda. En castelán, a única diferenza que existe no enunciado anterior pronunciado como interrogativo ou como enunciativo é na parte final, que os lingüistas chaman tonema final. Mentres que no enunciativo esta parte final descende, no interrogativo este tonema sobe cara arriba. Llegaremos a tiempo? Se facemos a mesma comparación anterior na lingua galega entre as liñas melódicas de chegaremos a tempo e chegaremos a tempo, observaremos que existen dúas grandes diferenzas na interrogativa con respecto á do castelán. Para ver o botafumeiro chegaremos a tempo. A interrogativa do galego comeza cunha frecuencia fundamental, cun ton considerablemente máis alto que a do castelán. A interrogativa do galego, na súa parte final, no tonema final, en vez de subir, como no castelán, baixa aínda máis do que baixa a enunciativa. Queredes un café ou unha menta? Polo tanto, as dúas diferenzas que caracterizan as interrogativas do galego con respecto ao castelán son un inicio máis alto no momento en que se comeza a pregunta e unha caída máis forte na parte final da pregunta. ¿Habláis gallego? Falades galego? ¿Habláis gallego? Cando falamos da entoación, temos que distinguir polo menos dous tipos. As interrogativas parciais, que van introducidas por unha partícula ou pronome interrogativo, por exemplo, por que non mo dixeches? E as interrogativas totais, nas que se pregunta sobre a totalidade do enunciado. Por exemplo, falades galego? A este segundo tipo de preguntas xeralmente respóndese con sí ou non, ou ben repetindo o verbo da pregunta, neste caso, falamos. Ben falado! Onde se plantan as leitugas e os grelos? Leira. Grans que comen os pitos. Millo. A auga que cae do ceo é a... Chuvia. Desconversades! O que hoxe lles contamos é a característica que máis rapidamente distingue a lingua galega do resto das linguas de Europa. A música das nosas preguntas empeza sempre en tons moi agudos e acaba en tons moi graves. Non si, é logo. É porque mo preguntas. A música do resto das linguas fai ao revés, acaba sempre en tons agudos. Pero se vostedes me oyen preguntar a min, está teu pai na casa? Dirían, oi, este home perdeu o rumbo. A música das nosas preguntas di inmediatamente que nós somos galegos. Se a un meniño noso lle fan un regalo para que aprenda a agradecelo, nós dicímolle como se di. Miren como é a cousa que mesmo cantando acabamos as preguntas para baixo. Cando canta o cuco, os meniños pregúntanlle cucu rei, cantos anos vivirei, e contan o número de veces que di cucu. As nosas preguntas acaban sempre para baixo. Estamos ou non estamos? Abur.